afiliados continuamente. Non temos unha población aproximadamente de 600 habitantes, o que é a parte alta do chamado de Lucía, de Chacera, de Gato. O cual, despois, a parte de abaixo, o barrio da Corega, unido, que é un posto de Lucía. Temos un colegio con el carro de historias. Aquí mataron un niño que era de cando os meus. Entonces o mataron aquí como se fuera un cuello. Fai aproximadamente un hospital, un número de trabalho, un número de trabalho. Algo a constantes e accidentes. O sea, a pensar se va a tomar un profesor aquí. Dous. Un va parar a rodela, se está parado aquí. O último tomamos o día 30 de... Vamos de... Aquí, perto de ahí, o sea, que se estampou con o camión. Si hai alguien a parar a rodela, se va a tomar a sangre. Se sube a valla da autopista, pues, hai a sangre a día, digamos. Bien. Reclamamos as autoridades que nos pagan, polo menos algo. Porque non temos ninguna señal que advierta que hai un colegio público con 40 anos de historia que se chama o colegio de Santa Teresa de Santa Teresa. Aquí nada. Ustedes reclaman sinalización, algún semáforo. Estamos vendo como cruzan os nenos, non aquí pola mañá. No, pero non son os nenos. É que a población toda, a mí non me llaman nada, non son os boletas, que ten que cruzar aquí que vendo o mercado, porque isto transcurre a población toda, digamos, non? É insólito que unha señora me diría a min que fai cultura americana, cruceme aquí, que iba para arriba, para o banal de estudiantes. Entón, díganme as autoridades que nós somos de quinta categoría, digamos, neste caso. Porque eu podía explicar as autoridades competentes que tocan a nosa, donde en carretera, na Drama, que é unha población de maior de, eu que sei, de tirado os centros habitantes, é simpático que entra ali e se pon circula usted a 30 por hora ou a 20 por hora, onde a noite é unha zona. Na xerra, por exemplo, de por aí arriba, teño todo o defeito, aquí é unha ciudad. E entón é o que pedimos. Pero pedimos xa, é que non podemos ter máis notos. Eu teño máis notos, busque xa os que pedimos.